señores, son as 6:36 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sí, entrade aí no vos Instagram. Sí, poñede aí @Voltas co Prato. E sí, participade en todos os sorteos, agasallos e demais que temos. Seguídenos, por qué? Porque queremos pillar o lugar de Xosé Ramón Galloso. E ademais aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Adiante! Pois sí. Sabedes unha cousa? No. Hoxe, a partir das 7 da tarde, en Cangas do Morrazo, Merchi Rodal vai estar asinando libros das receitas do A Voltas co Prato na capela do hospital. Así que, por favor, achegadevos por aí. Tedes unha tarde fantástica. Creo que vai ser o ar de libre. O ar de libre. O ar de libre. O ar de libre. O aire libre. E vai estar unha tarde fantástica, así que pasade por aí. E creo que me chivou o Merchi. Está un diazo po aire. Está un diazo po ar de libre. Aí está un diazo. Creo que me chivou o Merchi que ao mellor, bueno, pois que facía algo para a xente que fora por ele. Ah. Pero creo que ao final non vai facer nada. Por qué? O sea, ela dixo, vou facer algo, pero ao final non vai facer nada. Vai firmar. Creo expectación. Entonces, sí, o sea, foi como, vou intentar, pero ao final non. Claro. Pero ídele ver igual, Claro. O sea, non quedes na casa porque non vos faga unha O ar de galletina. libre. O ar Temos de que libre. saludar a Isa Ferradáns do Ribeiro. Ah, pois veña, acuses de recibo, Xulio Mato, veña, dai. Isa Ferradáns do Ribeiro. Mándalle un bico. Bico. Biquiños. Aí está. Gracias por vernos todas as tardes. Moitísimas grazas, Isa, por vernos. Ti tes algún acuse de recibo? Fai que non ves, Buf, fai que non veño, pero sí, paranos un montón de xente. Eu vou á praza e párame moita xente e mesmo vas a comer fora e a ti coñézcote nun supermercado. É unha pasada como nos quere o mundo. Escoita, na Praza de Abastos de Santiago de Grazas a todo Compostela o mundo. temos que dicir que somos unhas institucións. Sí, sí, É sí. así. ¿Dónde? Na Praza de Abastos de Santiago. Home, non tanto. Pues todo- Institución. a ver, Institución. todo o mundo nos coñece ali, Sí. É verdad, sobre todo porque a mitad dos cociñeiros son de Santiago e consumen ali. Bueno, hai moito cariño. Sí, hai moito A xente, cariño, a verdade é é que se certo. achega con moito cariño, É con moito certo. carismo de compañía, non? E a verdade que foi moita ilusión. Moi ben, pois como sabedes, señoras e señores, onte fixemos o programa 700, hoxe estamos no 701, Moi así ben, que moi a ver ben. que nos trae, sí, correcto. A ver que nos trae Mari Carmen de Arteixo. Ola, chámome Mari Carmen e veño desde Arteixo. E hoxe quería aprender a facer un tatín. A ver se estes cociñeiros me enseñan a facer un tatín salgado, que eu non o fixen nunca. Quero velo e probalo. Pois gustaríame de queixo, de chorizo, de panceta, dos puerros, de algo así, que fora salgado. Eu son de Arteixo, pero saludo a miña xente que a teño toda no pino. E a máis achegada teño en Arteixo, que son os meus fillos e os meus netos. E o meu marido está no plató. Para. Quen é o marido de Mari Carmen que levanta o mao? Quen é o marido de Mari Carmen? Está aí o marido, a ver se o vemos. Vamos dar un aplauso ao marido de Mari Carmen, que está aquí connosco, no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Moi ben. O marido de Mari Carmen anotou ben as receitas, ou por lo menos vai nas anotar, saca a libreta e o bolígrafo, porque tes que aprender o que van facer hoxe os nosos cociñeiros. Xulio Mato. Pois que alegría, Mari Carmen, que nos pida unha tatén, porque a mí Te encantan, che. Encántame Debe facer ser a túa taténs. paixón. De feito, no libro hai unha tatén. correcto. De moi. De Tuá. De moi. Moi ben. Eu vou facer unha moi parecida a esa que temos aí atrás. Que se ve aí. Vou facer unha con tomate e Aí. chourizo. Súper rica e súper bonita. Atende, mo. Vale. E despois vou facer un pesto e vou cimbrar unhas burratas. Oh, que ricas están as burratas, Xa vai levar tomate, chourizo, Tomate, chourizo, masa follada, pesto, burrata... sustancia Unha fantasía. e saúde. Sabor. Sustancia e Sabor. saúde. No, tamén, saúde, sí. saúde. Estefanía Colmeiro, que xa dicía que había tempo que non viñas por aquí. A mí gustoume moito a idea da tarta tatén de allo porro. Oh! E con touciño trefrebado e despois queixo para darlle aí grasiña. Dixéchelo tan mal como Begoña. Como de No, arde... como ti, Como de arde libre, como de arde libre, Sí, exactamente. deixémolo en touciño. Vale. Deixémolo en touciño e un queixo aí para darlle máis materia grasa. Moi ben, vamos cociñar, señoras e señores, temos tarta tatén no Voltas co Prato, marchamos. Ves como marcha xa sen min, non me cara nada. Ai, Imos, no, ahora volve. Ahora vamos. Quedo aquí. Con Estefanía Veña, Colmeiro. arranca. É que me tan abandonadísimo, É de verdade, mira que hoxe que me puxeron o micro que me cae para baixo, para que se me vexa todo o pelo do peito. que son implantes, cañotas. Mira. Sí, Galicia.
Os pelos do amor, os pelos de Fran Cañotas. Madre Vale, mía. vamos cociñar, eh? Sí, eu vamos creo que- cociñar. Vamos que é cociñar, importante, no, que te centres. É importante. Que ainda vai caer aquí os pelos. No, que está, os da cabeza podría ser. Estes están moi agarrados. Estes sí, esos non me caen. Bueno, veña, aceite, un pouco de manteiga, mel. Sí. Ostras. Esta vai a ser a base na que se cociñe o allo porro. Vale. Sabes, allo porro, Bueno, sabes que- como limpalo? Sí, hai que quitar, Vale. hai que Isto normalmente ven máis longo, sí, non? cortas a parte de arriba e de abaixo, non? Que tamén se aproveitan para os E caldos. despois hai xente que ás veces que lle quita a primeira capa, pero non sei se o A faz primeira ti. capa, sí, porque digamos que a primeira capiña pode estar un pouco dura, non? Claro. Pero ese é Entonces, enorme, a parte tenra, Ese é mi má, Ese xa allo ves, porro- non? A parte exterior, e aquí xa se ve máis tenra, Pero que aquí máis xa- tersa e máis brillante. Ademais, a primeira capa é como sempre máis, o que diste, máis gorda, máis tesa, non? Sí. É como peor, Pero por decirlo así. podemos aproveitala para facer os caldos, Vale. fondos. E agora, fixenlle unha marca en cruz para poder lavalo e así quitarlle a terra, porque claro, isto está na horta. Xa. E na horta hai terra. Xa. Entón, aínda que veñan limpos, sempre convén pasarlle unha auguiña. Espera, farlle unha cruz, córtalo en cruz. Sí, é un corte en cruz para poder lavalo ben, Ah, vale. sabes? Porque así podes lavalo ben e sacarlle a terra, non? Vale, Entón- entendín. Bueno, non é moi complexo. Ah, no. Non é moi complexo. E agora vono a cortar en rodelas. Quedouche Vale. claro, non? Quedoume clarísimo. Sabe Sinxelo. que lle pasa hoxe comigo? Vale, na tixola, manteiga, un chisquiño de aceite para que non se queime a manteiga e un mel. chisquiño de mel e mostaza. Ah, vas lle botar ou xa lle botaches? Vas lle botar ou xa lle botaches? Non lle botei. Non lle Rafa. botaches? Moi ben, moi atento. De nada, Estefanía Colmeiro. Mientras tanto, voulle recordar á xente que nos chame, porque no 664-483-419 repartimos cartiños, moitos, moreas, millóns de euros repartimos, vamos. É unha animalada, un billete de 50, que pode ser para vos. Así que, por favor, chamádenos ao 664-483-419, responded as preguntas, estade moi atentos e atentas ao que pasa neste programa, e aí estades vendo as rodelas Sí, de que as vou Estefanía Colmeiro. colocar hasta cubrir toda Ah, a vas base cubrir toda a da tixola. tixola. Así que, mentras eu estou aquí colocando rodelas, Vasme podes ir botar, non? con Xulio, vale? Pois, agora xa chegamos a un momento nos 700 programas no que xa non é que eu teña que dirixir este programa, non. Eles xa me mandan dun lado para outro. Vale, pues ven pa aquí. Ves? Así, Bueno, mira, manteiga, correcto? sal, pementa e orego. Sí. Vale? E agora tomate E chourizo. e chourizo. E sabedes por que lle gusta tanto a torta tatén a Xulio Mato? Eu sei por qué. E por qué? Porque él vai do revés, igual que a ti. Ah. Vai sempre do revés. Que? A masa vai por riba, a sustancia vai por baixo, verdad? No, a sustancia, claro, a sustancia vai aquí. Por baixo, claro, e despois tápala. Claro. Claro, Eso que ten que ver comigo. que eres atravesado. Eu fago así porque estou metendo todo cru, Xa. Ui. Carai! Ui. Non o vistes na casa, pero non levou o dedo de milagro, Que reflejos, bicho. Non levo o dedo. Pa miña edad, mira, Sí, sí. trozos grandes de tomate e agora vamos a meter nos ocos que van quedando, porque os Sí. tomates, pola súa forma, non nos cubre todo, metemos de chourizo. Tamén eres ben cutre, metes É os logo. tomates gigantescos e chourizo casi nada. O chourizo ten que se cociñar tamén, que está Bah. cru. Nada, isto é unha tarta tatán de tomate, con chourizo. Con chourizo. Bueno, gustarálle ou non lle gustará Home, a seguro que Mari sí. Carmen a mestura de tomate e chourizo? Ímola chamar, que pase, por favor. Mari Carmen de Arteixo, un aplauso para ela. Hola, Mari Carmen. Hola. Arrímate aquí adiante, por favor. Hola, Mari Aquí Carmen. estou. Benvida ao A Voltas co Prato edición Tarta Tatén. Ti pedías unha torta, non? Así, unha torta tatén, non? Sí, algo así. Algo que eu así. non fixera nunca nin vira. Que non fixeras... Viches algunha vez algo como o que te está facendo Xulio Mato? Xulio, Pois non. dille aí. Mari Carmen, eu vouche facer unha Dime. tarta tatán de tomate e chourizo. E despois con unha burrata. Que ensalada e máis con- bonita, Isto é unha Tomate fantasía. e chourizo, Isto é unha fantasía. Pois sí, total. É tan doada de facer que simplemente poñemos o que iramos na base, xa salguei un poquinho de tomate por riba tamén, e agora vamos botar unha masa follada. Unha masa follada comprada, Vale. está máis fácil non pode ser. Eu sígome preguntando cando será o día Esta que pode- Xulio Mato faja unha masa neste programa. Pode xa facer o teu marido tamén. Eu xa teño feito masas neste programa. Sí, bueno, pero- Un montón, o que pasa é que ti non estás atento. Mira, agora o que facemos é todos estes bordes, vámonos encaixando abaixo.
Oiche, Mari Carmen, dixemos ao teu marido que fora anotando, Sí. Que vaya anotando a receita porque... Ai, o meu marido a cociña arrímase. Pois por eso, porque se arrima esta. No, Claro, esta é Non hai facilismo. problema. Cañota nos arrima. Ahora que as amasas fago o seu. Que eu non me arrimo ás As cociñas. masas falas ti, non? Sí. Ti arrimaste... Todos os días aquí. Ti arrimaste ás cociñas, pero daquela maneira. Ai, que me salpica. Ai, que non sei que. Ai, que... Exactamente. É un pupas, é un pupas. Exactamente. De feito, xa está fora da lista de reclutamiento. Non, xa é guerra este que non vai. Pero escoita, donde hai que firmar, Mira. Vamos, Agora non me que da fago. necesidade. Preparado para Co rabo dunha culler, facer vamos así. metendo todo para baixo, esta masiña, Ah, amigo, ves? para que Unha nos faga supiña. un pouco de recipiente. Vale. Importante que lle puxaxe manteiga por todo, non? Para que non se pegue, Para que non se nos Ben. pegue, e agora o que facemos é, para que non nos medre tampouco tanto a masa Pinchala. follada, pinchámola, e po forno 200 graus, 12 minutos. Vou necesitar un pouquiño de maxia, Vale, vale a meter xa no forno? Sí. Entón voulle pedir a Mari Carmen que cho abra ou que? Por favor. Pois veña, Mari Carmen, por favor, ábrelle o forno a don Xulio Mato, telo aí detrás. Abre. Moi ben. Puxeron Deixe un que se pouco. vexe un pouquinho na Está cara. moi lonxe, Vírete cara ti, vírete Aí. cara. Aí está. Aí Está quentillo. Está quentillo, está quentillo. Sí, é importante sempre que este prequente o Vale, forno. canta temperatura, dixeches? 200 graus, 12 minutos. Depende 12 do forno, graus. 12, de 12 a 15 minutos. Os 12 minutos mirámolo, e se lle fai falta un par de minutillos máis, Pois, Mari Carmen, esta é a proposta de Xulio Mato, imos coa de Estefanía Pois. Colmeiro. Arrímate aí. A de Arrímate, Xulio é arrímate. bonita. A de Xulio gustouche? Gustou moito. Hola, no, Mari aquí, Carmen. oye, aquí está ben, aquí está Aquí ben. teño a tixola. A Coa ver allo esta. porro. Porque vou facer unha tarta tatén en tixola de allo porro. Ostras, esos allo con porros de touciño. repente fixeron os pequenos, ou que? A ver, Ou sempre desfixados. merma. O allo porro, como podes ver, sube para arriba aí Sí, coa sí. calor. Na base da tixola, puxen manteiga, un chisquiño de aceite para que non se queime a manteiga, mel e mostaza. Cubrín con rodelas de allo porro, botei o touciño entrefebrado e o vinagre. Ah, Un é que a chisquiño min de se me vinagre. chea- a min estábame abrindo un Xa pouco che as empezaba ventas, sí. a ulir. Sí, sí. E eu cociño aquí na tixola. Puxen a tapa, vou deixar 2 minutiños e xa o vou a cubrir coa masa follada. Vou acompañar cunha salsa de queixo. Ostras. Para a salsa de queixo, a base de leite, nata e queixo galmesano. Mari Carmen. Que xa o coñeces o queixo galmesano, que é así tipo parma. Mari Carmen, Parmesano. que che parece, Mari Carmen? Pareceme apetitoso. Sí. Moi apetitoso. Puxeches mellor cara que o de Xulio, Vale, de Xulio gustou, pois a mí me puxo boa cara. Sí, puxelle boa cara, pero puxelle mellor a Estefanía. Bo. Todo hai que dicirlo, es. Vamos a pedir a Mari Carmen que nos diga cal das dúas levarías ti para Arteixo, cal che gustaría Ai, eu que levaba- fixera o teu marido que está aí sentado. Levaba as dúas. Vale, pero cal che gustaría que fixera o teu marido? O meu marido facía calquera, Sí, das dúas. Facía calquera das dúas. Queres ir debatilo ali con el? É moi xeitoso nesas cousas. Queres ir ali sentarte ao lado dele e debatir con el a ver cal levades? Tranquilamente. Pois veña, pasa pala. Veña. Un aplauso para Mari Carmen que está connosco na volta do prato da Televisión de Galicia. Vende Arteixo. Bueno, señores, hoxe cociñamos torta salgada. Estas levan un nome francés, torta tatin, pero que non vos dea medo probalas. Son elaboracións sinxelas e, sobre todo, ricas. Só teñen unha peculiaridade que se cociñan ao revés. Se estades atentos hoxe ao programa, veredes que o recheo vai por abaixo e a masa por riba. E así se enfornan. E que lle metemos? Pois a máis popular é a tatén de mazá, pero a versión salgada tamén ten moitos seguidores. Hoxe arrancamos con allo porro e touciño, e chourizo e tomate, e o queixo, que nunca falta. Aproveitade as verduras desta primavera que comeza agora para probar as receitas. E se vos gustan estas, estarán, como sempre, en @avoltas. Co prato, o Instagram de moda en Galicia, parte do estranxeiro e o Instagram de moda no lugar. Imos con Fanny, veña. Fanny. De puerro. De puerro. De puerro. Esta é a música de Que Xulio. rico, que rico. É música Como a que miña lle gusta a receita. Xulio. Sí. Buah, vou a soltar a melena, sabes, que ten. En serio? Esta receita, aparte de ser moi sinxela, manchase pouco. Agora é rara, mira que forma ten eso. Porque se fai toda na mesma tixola. Colleu a forma do puerro. Pero isto, cando vai ao forno... Mira pa aí xa que perde a forma máis forma. fea. Xa perde despois vai quedar moi bonita. Non te fíes ahora mesmo pola... Cando se fornee ou a masa, medra. Feo es ti con esa cara. Ah, non te digo nada. Ti sabes... Miro pa ti, que, non? sabes que se di moitas veces que se comen Dime. polos ollos. Comes polos ollos. Pero isto polos ollos non comía, Porque hai que darlle a volta. Vale. Cañotas. Vale, vale. Vamos a forno, anda. Vale, veña, ábrocho.
Abre, fai algo. Canto tempo e canta temperatura queres que estea eso? 200 grados vamos a dar 15 minutiños. 200 grados, 15 minutos de verdad ou 15 minutos de verdad. Ou de porque- maxia, no, digo de maxia. Ah, de maxia televisiva Vale, agora vale, mesmo. vale. De maxia televisiva. 15 minutos, temperatura? 200 grados, Vale. 15 minutos. O que hai que ter cuidado é sempre mirar en que tixolo facemos. Que non haxe recipientes de plástico que poidan ir ao forno e despois ollo á hora de quitalo do forno. Sí, igual mellor ir cun guante, Cun non? pano, Cunha sí. luva, cun Ou pano. cunha luva, Eso. eso sempre. Eso mellor, eso mellor. Sempre que se vai a retirar algo do forno. Excepto que sexa Xulio Mato, que xa sabes que el mete os dedos a todo, Excepto que haxa moita maxia. Da igual, Eso no, nada. o Xulio Sí, ten pero- callos nas maus, Eso sabes? nada. Non fai así, dá Eso igual, nada sí, que- sí. Sí, sí. Xulio mira a temperatura da cociña de ferro así, como facía a miña avoa, sabes? Que lle metía así a Sí. mão, pues, sí, A ver, é exactamente que, Eso igual. depende da ti velocidade tamén con estás que moi pouses. más, moi finas. Eu sí. Entón, Eu a ver, recoñezo. hai niveles, nin Recoñezo. tanto nin tan pouco. Pero ti non fas como a Xulio, e Xulio No. colle e mete o dedo así no aceite fervente. No. Como a Canal, a ver Pero que tal bueno, está. seguimos. Sí, sí. Porque esta Veña, torta va. vais a acompañar cun cremoso de galmesano, Vale. que vou facer con leite, con nata, crema de queixo e vou arreglar agora o que é o galmesano. Que vou Ole. engadir nesa Ole. infusión de leite. Claro, vai dar un toque máis de queixo curado, non? Ese, Efectivamente. O galego curado vai dar ese, Que ese co allo toquiño porro, rico. que ao final é máis doce o sabor, Que rico. co touciño que é un pouco máis salgado e este queixo, pois vai a quedar, vamos, máis intenso, con un pouco máis de forza. Como se nota que é cociñeiro que ben fala, De contrapunto. De contrapunto, de contrapunto. Matices. De matices. Vamos matizar con Xulio Mato, non? A ver que nos conta el, veña. Arrimámonos, aquí. A ver tedes, matices, sabores, sensacións, explosións no padal da xente de Galicia con Xulio Mato. Xulio, que vamos Hola, facer? boas tardes. Boas tardes. Que tal? Mira, aquí estou torrando un poquinho uns piñóns. Uns piñóns. Vale, porque van a facer un pesto. Ostras. Piñón. e Flipame pesto. o pesto, tío. Anda, man. Podémoslo facer con calquera fruto seco que nos Buah, goste. flipame o pesto. Con noces, con amêndoa, con abelás, co que queramos. Pero bueno, vamos a ser un pouco puristas hoxe, vamos a botar o piñón. Porque Xa se vai con piñón. Xa que me deron permiso de compralos, que son carísimos. Técnicamente fanse con piñón, non? Mira, sí, faz Vale. un piñón. Vale. Pódese utilizar cru, tal cual ven. Pero a mí gustame sempre torralo un pouquiño porque mira como arrecende, É porque como cambio. a explosión de olor, non? Vale, mira, aquí temos aceite de oliva virxe e alfábega. Vale, fundamental. Eso é Son- para facer Pesto. o pesto, pois a pregunta de concurso vai sobre pesto, porque que froito seco leva o pesto de Don Xulio Mato? Piñóns. A receita original leva Piñós. e Xulio, mételle Piñós. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo, que froito seco leva o pesto de Xulio Mato. Piñós. Piñóns. Piñóns. Vale, perfecto. Piñós, mira, 2 dentes de allo. Aquí hai unos 160 gramos de aceite de oliva virxe, 50 de alfábega Guau, e 75 de piñós, vale? Entón, isto que vamos a facer, falta un poquinho de alfábega, que temos aquí. Solo botamos las follas. No, porque tiña aquí, para explicarse que solo botábamos las follas, mira, mollámoslas así un poquinho no aceite, ahora vamos a meter aquí a batidora. Vale? E co resultante Ese é o vamos a batedor de mesturar... Begoña, de onde? No, este é o meu, Ah, vale. de hoxe. Hola. Jo. Fixadevos que fácil se fai o pesto, despois andamos comprando os Sí. botes de pesto. E non ten nada que ver o sabor, Andamos comprando por aí, vas ao super, mira, un bote de pesto dunha marca italiana, que bo ten que ser porque a marca é italiana? No, mira esta marca de Silleda. Mira, Mira esta marca de Silleda, mira. mira esta marca de Arzúa. Mira esta marca. Esta marca de Silleda fai un pesto que... Así, Sí, ademais, os pistachos, os pistachos, Os piñóns. perdón, os piñóns estar quentes, axúdanos a que triture máis fácil, No, vale? además, soltan tamén o seu aceitillo, non? Ah, Teñen aí un que aceitillo bien. e iso... Buah. Mira, acabame de salpicar un montón, menos mal que o bandil é verde. Non Mira, vexo, xa está, xa o temos. non vexo. Repartimos cartos, Xulio Mato. Adiante. Sí, pois imos a Oleiros. Isabel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Bueno, non sei que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe. A min, dende logo, gustanme. A min tamén. Sí, con cal quedarías ti das dúas? Creo que con a de Xulio. Cal de 50 euros, moi ben, un aplauso. 50 euros. Bueno, veña, Isabel, polos 50 euriños, quero que me digas que froito seco mete Xulio Mato no seu pesto. Pois piñóns. Moi ben, un aplauso para Isabel que leva os 50 euros de voltas co prato. Moi ben, Isabel, Nada,
Xa sabes que podes vir cando queres, estás convidadísima. E ademais, Xulio Mato é magnífico facendo receitas, así que podes probar Mira as que súas pesto, receitas. mira que pesto. Mira que Muy pesto, bien. mira que pesto. Moitas Veña, gracias. un bico moi grande. Chao, chao, Isabel. Igual para vos. Chao, chao, ata logo, ata logo. Bueno, mira, Vas unha vez que incorporar. temos eso triturado, ahora vamos a ir incorporando, Indo por riba. claro, Oh. queixo parmesán en pó, Oh. vale? Que é outro dos ingredientes fundamentais. Vamos ir botando pouco a pouco, porque esta receita, estas cantidades, pídenos 200 gramos de queixo, que é moitísimo queixo. O bo, que isto despois na nevera, como leva bastante aceite, consérvasenos moi ben. Ben tapadiño, consérvasenos de maravilla. Isto é unha sin pasada, medo. Isto é unha Por que pasada. por sacar? Isto é unha fantasía. É unha pasada, Uf. Boa. Por iso digo que non paga a pena comprar o pesto feito, que é moi caro. Non paga a pena, ten Non paga a razón. pena. É mellor... Sobre todo non leva os piñós, que é o único que é caro do pesto. Correcto, correcto. É increíble, Mira, non mira, paga a mira. pena, é mellor que cho Mira faga que pesto, Xulio. mira que pesto. Pides yo, ela Mira, xa mira, está. mira que maravilla. Marcho con Fanny, non podo ver isto máis porque estoume enamorando do seu pesto. E aquí temos a Estefanía Colmeiro facendo unha crema De de Galicia. queixo. Isto sí que é amor, Que rico. como recende. Este Bajo. queixo é de pasta dura. Correcto, Entón correcto. tampouco vai a derreter nin No mo- fundir. Ni igual xa no momento, no. Claro, tamén lle podemos pasar o batedor, un colador. É igual, xa só con que lle des aroma ese sabor, verdad? Buah. Todo Xa verás depende a da textura que busquemos. Que textura che gustaría a ti que tivese ideal? Ideal. Ideal. A ver, o ideal desta pasta, pues realmente é que repouse. Que repouse. Deixala refriar un pouquiño. Vale. Sí, porque queda como máis sólido. Máis cremosiña. Máis Non. solidifica un Máis pouco. solidificada. Claro. Entón está Vale, como vale. máis espesiña. Vale, vale. Máis untable. Oh. Pero bueno, está moi rica. Pero non vai repousar hoxe. Oxe non, Ah, pero tira. está moi rica. Está rica igual. Está moi rica igual. Moi ben, pois vamos deixar aquí a Estefanía Colmeiro, imos con Mari Carmen, imos co público do Baltos Coparato, veña, valo. Que toma, toma, que toma, que toma, ta, toma, que toma, que toma, toma, que toma, que toma, toma, que toma. E aquí me tedes, no medio dun matrimonio feliz. Matrimonio maravilloso, Sin duda. Sin duda, Sin duda. Buah, feliz, ainda por riba cociñeiro, Estás, vamos. Bueno. Bueno, Cociñamos a medias. Bueno, cociñamos a medias. Bueno, estar vendo aí, querida, a receita de Xulio, máis a receita de Estefanía Colmeiro, Mari Carmen, non sei que che parece, como van de momento. Eu vexo as dúas exquisitas. Sí. Sí, porque levan os ingredientes que me gustan todos. Ah, aí está a cousa. Cal é así o ingrediente que diste? Buf, este volveme loca. Pois a min gustan os queixos casi todos. Todos os queixos. A min tamén. Eu vin unha borrata por aí que me dá unha Dúas, pinta. de feito. De feito, claro. Dúas. Pois mellor. Hai dúas borratas, hai salsa de queixo, hai queixo este de arzúa curado, hai, bueno, tens de todo aí, Pois, ves, o que nunca vira. Queixo crema. Esta receta nunca vira eu. É que parece que a festa do queixo estamos a facendo nós aquí. Foi Parece, este fin de semana en foi Arzúa, Arzúa, pois sabes ti. Bueno, entendo que son dúas receitas que nunca Eu nunca as vin, probaches. eu nunca as probei, nunca as vin desta maneira. Xamais? Non. Eu estas tortas salgadas non as vin, non. Non. Bueno, esa é a Na miña nosa... casa fan as empanadas, Carai. pizzas e cousas desas. Carai, pero iso non é Pero co- non é este nivel, Como home, non é diría este nivel. un expresidente, non é cousa menor, Bueno, pero Eso non é cousa menor. aquí hai outro nivel. Ostras. O meu é máis de andar por casa, pero bueno, Bueno. comer, ven comer todos e todos van satisfeitos. Porque comer hai que comer. Están os fornos chamando por nós. Sí. Queres vir comigo? Bueno, Pois veña, imos abrir os fornos dos contigo cociñeiros. veña. encantada. Ali para o medio, vamos para ali para o medio. Vamos. Vamos. A ver, señoras, señores, vente por aquí. Mari Carmen, porque vamos pedir... Ponte aquí comigo, aquí comigo, aí. vale. Vamos pedir aos cociñeiros que abran a de 3. Estades preparados? Sí. 1, 2, 3. Abrid os fornos, mostrade os fornos a Galicia con esas dúas receitas tan maravillosas que estades facendo. A ver, vide para aquí para o medio. Vide para aquí para o medio. están. Mira. Mira. Mari Carmen, que Así Penso son mellor moi pinta. parecidas, Que? E agora que así- faz? Así ten moito que- mellor aspecto. De feito, está bastante parecida a de Xulio, sí. Sí, sí, Veñamos sí. con Xulio Mato. Arrímate aí. Bueno, pues Guau, mira, Mari Carmen, ahora o que facemos é asegurámonos que está todo ben despegadiño. Ah, pois se non ráchala, non, Xulio? Claro. E collemos un platiño da medida, hai que ter cuidado porque isto Porque queima. queima. Eso é. E No límite. que se nos vai. No límite aí, no límite. Que se nos vai. Que enchedera, Sí, cañazas. a verdade é que sí. Ten el práctico, Vale, ten e el ahora práctico. sacamos. E vos a min, pero... Ole, vamos ya, un aplauso a Xulio Mato, oficial. Que tomate, que chourito, que torta pintaza tatén. ten.
que fixo hoxe o mestre de Silleda. Vamos a limpar un pouco por aquí. E ahora, por riba, que lle botamos? Pois As burratas. as burratas, Me ca... que as vamos a abrir para estenderlle o... Mi má, vou me babar, Que animalada, Sí. Pois botámoslle, abrimos así un poquinho a burrata e ahora o pesto. E co pesto vamos botando un poquinho por aquí. Bueno. Señoras, señores, vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato. Mestre Don Dosaxa, Pois sí. señor de Silleda. Veña. Imos con Estefanía, ven por aquí. Sí, vamos. Atención que Fanny tamén lle queda dar a volta, Parece que leve toda a vida facendo tarta tatén, Xulio Mato, Aí está, olé, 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 olé. Estefanía Olé, olé. Colmeiro, vamos a dar outro aplauso aí. Moi ben. Ostras, Fanny. Rachou un pouquiño, Bueno, pero eso non é nada, eso colocas. Ahora vamos a acomodar Eso un non é nada. pouquiño. E Olo. vamos a botar a salsiña de queixo. Ai, que bo aspecto ten isto tamén. Este está moi difícil. Isto ten que estar boísimo, Veña, vamos repartir cartiños para a xente que está na casa. De que é a torta tatén de Estefanía Colmeiro? De que é? De allo porro con touciño. Ti sábelo, de que? É de allo porro con touciño. Moi ben, 664 48 34 19. Teno clarísimo, Teno clarísimo. Repartimos cartos, chamada, allo porro e touciño, 664 48 34 19. Agora sí, vamos á zona de probar. Vamos. Queres? É ali, é ali naquela esquina. Vale, donde sexa. Vamos, veña. Ai, Estefanía Colmeiro. Aí está, rematando a súa torta tatén. Hoxe con Mari Carmen de Arteixo. Coloca as lentes, prepárase. Vai ser a encargada. Falta mo babero. A encargada, Xa tes aí. Mari Carmen, podes O ir de probando Estefanía xa? Colmeiro, así que podes ir probando. Wow. E aí ven Xulio Mato co seu tamén, vai. Aí está. Moi ben. É algo difícil hoxe. É difícil, vale ter duro, Olo que aspecto máis bo, Sí, Mira, iso me parece como unha pizza de... Sí. Verdad, de Ten un alfábega, chintón. Con Moi chourizo. ben, con chourizo, Sí, con sí. chourizo. Cartiños, chamade, 50 euros. Veña, aí estamos 50 euriños. Guau. Non é cousa menor. É cousa maior. É cousa maior, exactamente. Exactamente. Mira que nos chaman de Ribeira. Moncha, que tal? Boa tarde. Ai, cañotiñas, meu amoriño. É lo que... Que beso todas as tardes. Ai, moitas gracias, Ou Moncha. que vos beso todas as tardes. Moitas gracias. Gracias, Moncha. Pero é porque... Moitos biquiños para todo o grupo. Moitas Para grazas. todo o grupo. Moitísimas grazas, de Para verdade. Xulio, para ti, para todos. para todos, Aunque eres moi ben. amo, pero eres moi bo rapaz. Ten días. Ves? Moi bo rapaz. Gracias, Moncha, gracias, Moncha. Vouche intentar dar 50 euriños. Vamos alá. De que é a torta tatén de Fanny? Non o sei. meu Ai, amor. Moncha, me cago. Moncha, mira. Estás seguro de que non sabes do que? Vamos a mostrar. Mira. Que leva? Non sabes. Van. Vaya por aí. Moncha, pois chama outro día, sintocho moito, Moncha, de verdad. Un bico moi grande. Moitas Dame unha man, por favor. Non podo, non me deixa a xefa. Chama outro día, vale? É que eu non quería os 50 euros para mí. Bueno, pois Eu sí. quería os 50 euros po padre Patiño, home. Pa padre Patiño. Vale. Moncha, mándoche un bico moi grande que temos que darlle paso ao seguinte programa. Gracias por chamar, vale? Chao. Gracias a vos. Hasta loguiño. Gracias Chao, a vos, Moncha. que teñades moita sorte. Adiós. Chao. Moitas grazas. Piñas. Gracias, Moncha. E imos alá, Mari Carmen de Arteixo, O agora padre sí. Patiño, Quen gaña 50 euros do día? Os 50 euros. Van a Xa dar. sei que digo. O programa do día de hoxe. Non se pode ir a empate. Na. Pois eu hoxe voto por Xulio. Don Xulio Mata, aí está. A victoria de Xulio. Moi ben. Gracias. Parabéns, Xulio. Gracias a Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Dulce salado que es dulce y salado. Dulce salado que es dulce y salado que te mueve tu cuerpo, siente el movimiento. Dulce salado que te dulce salado que es dulce y salado.